Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Hoxe atopámonos no cuarto Rally Mix da Sidra da Estrada, celebrado no Concello Pontevedrés da Estrada. Hoxe temos 90 pilotos inscritos e falaremos con algúns deles. Vamos con ello. Boas a todos, temos con nós a Álvaro Santalla e Jesús Portas, copilotos dentro do Campeonato Galego de Rally Mix. Boas, rapaces, que tal? Encantado, hola, que tal? Ben, ben. Bueno, moi pouca xente conoce a vosa historia. Estades os dous amputados, no caso de Álvaro nunha perna, no caso de Jesús das dúas, hasta onde eu sei, por motivos diferentes. Mais ou menos, podedes nos contar que foi o que vos pasou? Sí, claro. Pues mira, yo lo mío principalmente fue un accidente de tráfico, un accidente de moto, en el 2021 ya. Y nada, un poco mala suerte, un par de operaciones y finalmente la mejor opción, amputar. No teu caso, Jesús? No meu caso, pois é unha enfermedade degenerativa. No 2019-2020 perdín a primeira perna e agora o ano pasado perdín esta perna. En fin, unha enfermedade. Bueno, Jesús, ti empezaches a competir moito antes de perder as pernas. Tiveches que facer algún cambio para levar a túa labor de copi a cabo? No, realmente no, porque como son copiloto, pois non suelo usar os pedales. Non me impide pa nada, un pouco diferente pa entrar e salir do coche, pero ben, non é nada que teña que adaptar. Vale. Bueno, ahora pregunta para ti, Álvaro. Xa que este ano Jesús non compite, cando surxen complicacións dentro do tramo ou no coche ou na carreira, por exemplo, un pinchazo, como podes solucionalo? Pues de momento no nos cuadró, entonces tampoco te puedo decir mucho la situación de cómo reaccionaríamos. Sí que hemos tenido varias averías, en las cuales tuvimos que abandonar la prueba y al final yo creo que, como todos los pilotos, salir rápido del coche, apartar el coche hacia una zona segura y ponerte a salvo. Al final es lo primordial, ¿no? Mantener la seguridad. Vale. Bueno, comentademe así un poquiño, gustaríavos cambiar de asiento, aínda que sea nun futuro? Hombre, claro, hay que probar de todos lados, sea de una forma o de otra. Bueno, Álvaro teno moito máis fácil porque a súa perna cun coche automático xa lle valdría. No meu caso é bastante diferente, eu tería que adaptar o coche, o sea que encima de comprar o coche teño que sufragar o gasto de adaptalo. Pero bueno, a miña parexa está metida neste mundo, gústalle o mundo do motor, entonces se compraría coche, iríalle de copiloto. Bueno, poderíades contarnos un pouquiño, así en modo moi resumen, eh? Como foron os vosos comezos ao rally? Pues mira, yo así muy resumidamente iba a hacer un rally antes de tener el accidente. Era una promesa que había hecho con mi piloto y su hermano. Tristemente no se pudo realizar ninguna de las dos y nada, yo tengo el accidente, el hermano de mi copiloto fallece, o sea, de mi piloto fallece y nada, y al final decidimos unirnos y salir un poco la primera vez en un poco de homenaje a Esteban y nada, y de ahí pues empezar y hasta el día de hoy. No teu caso, Jesús? Bueno, pois eu no meu caso xa levo moitos anos metido neste mundo. Empecé pois de asistencia, facía asistencia a Prieto, iba a moitas subidas con Jesús Pombo, porque estaba traballando con él, e dai vas avanzando, hasta fai 5 ou 6 anos que quitei a licencia de copiloto e pude montarme no coche, correcto. Vale. Daríades algún consello a toda esa xente que está na mesma situación que vos ou parecida? Pues yo, si tuviese que dar algún consejo, es que al final yo creo que mucha gente no se anima por el tema de la discapacidad o que se ve limitada y yo creo que al final las limitaciones muchas veces nos las ponemos nosotros mismos. O sea, yo creo que hace más querer tú hacer algo que al final tu propia discapacidad. O sea, yo creo que cuanto más tú le eches ganas, mejor va a ir. Así que animo a todo el mundo. Bueno, no meu caso eu teño un lema para eso, porque a mí sempre me dicían que si podía, e eu dicía que non era capaz, que non era capaz, e ao final si se pode, e todo se pode facer. Entonces, que non se desanime nadie, e que sempre arriba e pa diante, que sí que se pode facer. Vale, agora así un pouquiño de turismo e cultura. Decídenos algo típico da vosa zona que teñamos que ir ver, que ir probar, unha festa, algo. Pues mira, yo donde vivo podéis ir a ver la Ribada. Es una fiesta allí que tenemos en el pueblo muy muy guay, se celebra una vez al año y si no también tenéis un castillo, el Parador, que es súper bonito, tiene un paseo súper guay. Y gastronomía, pues al final estamos en Galicia. Pulpo, cocido y bueno. Exacto. Y marisco. Bueno, pois eu son de Bueu, como non nombrar a Illa de Ons, as Cíes, Sálvora, porque son do Parque Nacional das Illas Atlánticas, e téñonas diante da casa, e pois a comida, peixiño fresquiño da ría, como non hai. Vale, xa para finalizar, a pregunta así pola que naceu o programa: que importancia ten para vos ou creeríades que debería ter a saúde mental nun mundo sobre todo centrado dos rallies da competición? Pues yo creo que el mismo que en tu vida diaria. O sea, yo creo que la salud mental es el 100%. Si tú mentalmente no estás bien, no, la máquina no funciona bien. Así que yo creo que eso es lo principal y hay que tenerlo muy en cuenta. Pois bastante igual, é que é unha parte moi, moi, moi importante e cando unha persona non está ben non pode montarse cun piloto, porque unha mala nota pódeche xogar unha mala pasada ou moitas cousas poden pasar. O sea que o 100% hai que ir nun coche o 100%, senón non te montes. Eu, de feito, unha das partes pola que eu este ano non quitei a licencia foi por eso, porque eu non me sentía fuerte como para meterme no coche. Eso. Vale, pois moitísimas gracias aos dous. Nada, vémonos nas carreiras. Moita suerte. Nada, muchas gracias. Chao.